Fiz, o coleccionista de medos. La, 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 Opa! Fiz non era como os outros nenos. Quen xoga comigo á pelota? Vamos xogar! Fiz era o neno máis medorento do mundo. Cando seu pai o levou á escola por primeira vez. Vamos, Fiz, a que esperas? Eu non quero ir. Vamos. Eh? Oh. Ai, que medo! E chiou como un rato. Pola tarde, para que se calmase, seu pai levouno ao zoo. Sí, creo que ese mono quere cacahuetes. Dalle uns poucos. Toma, moniño. Be, be. Ese día, Fiz quedou a dormir na casa da avoa Rosa. Ata mañá, Fiz. Pórtate ben. Adeus, papá. Ai, sí. Ah, es ti, Fiz. Hola, avoa. Pasa, pasa. Pola noite foi ao baño. Atopouse fronte ao espello do corredor e lanzou un grito de elefante. Ai, que medo! Fiz pensou que se convertera nunha galiña xigante. Ai, ai, ai. Oh. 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 La, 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 la. A avoa Rosa, nada máis velo, botou as mans á cabeza. Fiz, que fas aí? Meu Deus, caíches na ola de desplumar os polos. Ai, ai, Fiz, Fiz. A avoa deulle un bico e, mentres o desplumaba, engadiu. Pero, Fiz, como és tan medorento? Se coleccionases todos os teus medos, serías campión do mundo. Campión do mundo. Campión. A Fiz gustoulle aquela idea. Desde entón, ten un enorme baúl de madeira onde vai metendo todos os medos. Un día invitou a Pedro, a Lucía e a Matilde a ver a súa colección. Hola, amigos. Eles tamén levaron os seus medos. Pasade, pasade. Hola, Fiz. Hola, Lucía. Hola, Lucía, boas noites. un Hola, medo Pedro, enorme que tal ás estás? serpes. Pedro, un terror espantoso aos fantasmas azuis. Matilde, un pánico tremendo aos tronos. Meteron os tres medos no baúl Ui. e baixaron a tapadeira. Ala. Mais tarde, volveron a abrilo e dalí saíron o medo ás picadas no cu, o medo a coarse polo váter, o medo a que unha formiga che entre por unha orella, o medo a quedar só, o medo aos leiróns de sumidoiro, o medo ás feridas con sangue, o medo a que caia a lúa. O medo a que desapareza o sol. O medo ao vento que arrinca as estrelas. O medo aos monstros que aparecen algunhas noites. O medo a morrer de medo. E, como unha manda de elefantes, gritaron: Ai, que medo! Os medos tamén se asustaron e metéronse axiña no baúl. Fiz baixou a tapadeira e pechou con chave. Ai. Ai. Suspiraron os catro. Entón, miráronse e botáronse a rir. Agora, atrapan medos como moscas. E, ao tempo que as súas risas se fan máis grandes, os seus medos van sendo máis pequenos, máis pequenos, máis pequenos.